Ola, benvidos a unha nova edición de Informar. Comezaremos o programa de hoxe falándolles da marea vermella que mantén pechada a práctica totalidade dos polígonos bateiros en Galicia. Estaremos tamén en Cabo de Cruz para darlle conta dos bons indicios ante a aparición de pequenas manchas de berberecho. E estaremos tamén en Portonovo, que ven de consolidar o seu incremento como líder da provincia de Pontevedra en descarga de peixe fresco. Estes temas e moitos máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés, chámanos o 986 744 428. A presenza de biotoxina mantén pechada a práctica totalidade dos polígonos bateiros en Galicia. Dende o sector miran con preocupación esta marea vermella que se prevé se prolongue durante varios meses. Boas novas na confraría de Cabo de Cruz, onde apareceron varias manchas de berberecho nas súas concesións. Trátase aínda de indicios, polo que os biólogos prefiren ser cautos á espera de ver como evolucionan. Boas cotizacións no arranque da campaña para os mariscadores a flote de Rianxo. Aínda que os prezos son bons, o mal tempo desta semana está a condicionar a actividade. A aparición e rápida propagación da biotoxina provocou o peche de case todos os polígonos bateiros na ría da Arousa. O sector ve con preocupación o futuro ante a posibilidade de que o episodio se estenda nos meses. Despois dun ano sen presenza de biotoxina nas rías galegas, a marea vermella estendeuse con gran virulencia por todo o litoral. A toxina lipofílica mantén pechados a práctica totalidade dos polígonos bateiros da ría da Arousa. Pois está todo cerrado, aquí quedan solamente, creo que 2 polígonos abertos. Bueno, son 3 bateas e pois queda o que é Cabío, que creo que son 12 bateas. Está todo pechado. E aparte creo que a incidencia ainda vai ir a máis. Polo que se ve, cada vez morren os bionsallos. Os ratiños morren con maior rapidez. O de todos os anos, pero bueno, parece ser que este ano ven con máis virulencia que outros anos. O resto das rías galegas están igual e as expectativas non son moi optimistas, xa que se prevé que a marea vermella continúe varios meses cos consecuentes prexuizos pro sector mexilloeiro. O tempo de duración depende un pouquiño da climatología, que como estamos vendo, estamos tendo unha primavera moi atípica. O da apertura, creemos que as bocas das rías e os sitios de máis toxinas tardarán varios meses en abrir. Porque ao estar pechado, o mercado non consume o mexillón que ten que consumir, é un mexillón que non se vende hoxe, queda aí no mar, que non hai forma de vendelo, non? Entón, sempre é negativa. Vamos a ver o tempo que isto permanece pechado. A climatoloxía está detrás da rápida extensión da toxina, que impedirá comercializar o mexillón co consecuente desabastecemento do mercado ou a entrada de outros produtos. Nos poucos coñecementos que teño de bioloxía, máis a experiencia, creo que é debido a esta climatoloxía, porque, bueno, unha primavera así, tuvemos un inverno creo que moi bo, o sea, cos temporales, con un inverno como había tempo que non tiñamos, pero depois o que é o inverno, o frío, non tuvemos este ano, non houve episodios de frío, houve un día, non houve nordestadas, estas nordestadas fortes que tiña que haber en febreiro, estas nevadas que viñan, que realmente era de frío, isto non houve,
E o que temos é acontecimento de choiva, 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 e máis choiva, o sea, empezamos xa a ter un pouco de escama. Eu creo que isto que está influindo nesta situación. Malea todo non é o momento de maior comercialización, xa que é época de desove. No caso de prolongarse no tempo, as consecuencias serán moito peores. No que é o fresco, misión de fresco, que é unha misión que se consume día a día, pois eso está parado, porque non pode salir ao mercado. De mero feito, creo que leva esta semana que non saleu pouco ou ningún. Entón, eso sí che vai a repercutir, porque esa misión que non vendes hoxe, non... O sea, valo vender mañán, pero non se consumeu. O sea, o misión fresco, cando vendes, eso consúmese. O que non se consume hoxe non se consume mañán. Entendes? Entón, bueno, pois vais a estocar un pouco de misillón. Vai che repercutindo. A parte, bueno, hai desabastecimento e pode entrar outro produto que sea competitivo co misillón, está claro. Tamén é unha situación que está, pois, o mundo, pois, non te interesa que nadie che invada a pequeniña parcela que tes. No verán, pois, algo vai se incrementando, pero que pasa? No verán tamén hai máis zonas a nivel do Estado español que produce mixillón e que tamén van a estar aí, van a estar os valencianos, van a estar os cataláns que teñen mixillón, vai a estar Grecia, vai a estar moita xente, entón hai máis competitividade, máis complicado. Aunque va un pouco máis de consumo, a tarta hai que repartila un pouquiño máis. A espera de ver como evoluciona a toxina, os profesionais auguran un final de ano moito mellor, marcado pola calidade do mexillón. Nada que ver co pasado ano no que as dificultades pro engorde do molusco puxeron en xaque o sector. Tamén hai que pensar que o ano pasado, ao longo do ano pasado, non houve casi fitoplancton en todo o mar, o sea, foi un ano que o mexillón non engordou ni nada, porque non houve comida no mar. Estuvamos ausentes de biotoxina, porque ao non haber plancton non hai comida, non hai alga tóxica, non? Entón, pois agora, pois, supoño tamén que este ano, cando pase o episodio, que teremos un mexillón con carne e con comida e unha calidad boa, supoño. Eu espero que, coido que vai ser un ano bo, pero, a ver, vai ser o segundo semestre, que vai ser un ano bo, que espero que debido a tanta aportación de agua dulce ao mar, eso sabemos que por outros anos, por experiencia, que iso vaise volvendo en fitoplancton, que depois no verán pois vai haber boa comida, e supoño que a partir do segundo semestre que vai a ser un ano con unha calidade excelente para a fábrica. O ano pasado foi malo, tampouco, supoño, a ver, tampouco non teño a información exacta, pero supoño que non se coceu todo incluso o que querían as fábricas. Entonces este ano, pois se teñen un bo produto, coido que pode ser un bo segundo semestre. Mentres tanto, o Intecmar realiza análises diarias para comprobar a evolución da marea, garantindo que ningún mexillón tóxico chegue ao mercado. Bueno, sí, está analizando diariamente nos polígonos que están ou que estaban abertos, ¿no? Nos que están pechados, que levan moito, que teñen a toxina moi fuerte, pois prácticamente xa non analizan, porque, a ver, se morre aquí dentro da ría, na boca das rías, pois, bueno, morre primeiro o rato, non? O Instituto Tecnolóxico pro Control do Medio Mariño conta cunha rede de preto de 300 puntos de recollida de mostras, tanto nas bateas como nas áreas de rocha e zonas de molusco que viven soterrados no substrato, como a vieira, a volandeira e a zamburiña. A aparición de varias manchas de berberecho nas concesións de Cabo de Cruz supoñen unha moi boa nova para comezar a recuperación deste bivalvo desaparecido da ría da Arousa dende o pasado verán. Aínda así, os biólogos prefiren ser cautos, posto que se trata de pequenos indicios e están aínda lonxe de converterse na recuperación total das praias. A aparición de varias manchas de berberecho nas concesións de Cabo de Cruz supón unha boa nova para esta confraría e o resto dos pósitos de Arousa, que veñen de afrontar unha campaña difícil ante a ausencia do bivalvo en toda a ría dende o pasado verán. Apareceron varias manchas en algunhas zonas das nosas concesións, en varias praias das nosas concesións, fai un par de meses, bueno, por agora vanse mantendo, de talla de 18-20 milímetros ata talla comercial.
Bueno, por ahora estamos realizando mostraxes por todas as zonas das praias e ainda non temos os resultados, pero bueno, algo de melloría hai, a ver se sobreviven a estes temporais. Dende a aparición das mostras estánse a realizar continuas análises para comprobar a súa evolución. Aínda é cedo para realizar previsións, xa que haberá que ver como se comporta o berberecho no caso de que sobreviva, xa que as constantes chuvias ameazan con reducir a salinidade da auga, incrementando así a mortaldade do marisco. Son manchas moi pequenas, ainda hai que esperar que se recuperen as praias de todo. Son varias manchas que, bueno, non se considera produto para poder extraer nos vindeiros meses, pero bueno, un avance polo menos é porque o ano pasado non atopabas nada. Estaban as praias que non se veía nin cría, nin tamaño medio, nin comercial, nin nada. No caso de obter unha boa resposta e conseguir que o berberecho medre e se reproduza, non sería ata pasado un ano cando podería comezar a extracción, xa que é preciso que se recuperen todas as concesións. Iso non se sabe aínda, porque primeiro que sobreviva estes temporais e despois de cara a finais do verán, o mellor, depende a ver como evoluciona, porque por ahora son pequeñas manchas e claro, teñen que recuperarse toda a praia, porque nos son bastantes mariscadoras, entón, para poder extraer ten que haber bastante volumen de individuos, senón, por ahora non teñen previsto extracción de berberecho. Están deixando para ver se se recuperan as praias de caro a un ano ou así. Aínda así é difícil determinar se isto acontecerá ou se os bons indicios finalmente quedarán en nada. Supoñendo que non morra con estas choivas, porque con estes temporais que están vindo, que non para de chover, isto afectalle moito, morreu moita babosa, e, bueno, a ameixa fina xapónica tamén algo afina sobre todo, vaise vendo un pouco afectada, entón a ver se non morre o berberecho que apareceu, por ahora non. Os mariscadores confían na reaparición do berberecho para conseguir recuperar a actividade condicionada ata agora pola ausencia do bivalvo dende hai meses por mor da martelia. Bueno, estiveron facendo estudios no Intecmar e non quixeron precisar moito, botaronlle a culpa a martelia, pero non se sabe a ciencia cierta porque están todavía realizando estudios. Non quixeron asegurar ao 100% que fora deso, pero é unha das posibilidades. Porque noutras rías, por exemplo, en Pontevedra sí había, non? Sí, en Pontevedra había, pero na ría de Arousa, en toda a ría, non, nada. Propósitos como os de Cabo de Cruz, con gran dependencia desta especie, suporía un respiro poder volver a extraer berberechos, xa que viña sendo a principal fonte de ingresos. Si, a nos afectou-nos moito, porque era unha da base principal de fonte de ingresos da nosa entidade. Sacábanse moitos kilos de berberecho. O ano pasado 120 e pico mil kilos, este ano, o 2011, este ano 2012, 46.000 kilos sacouse ata xuño. A partir de aí xa non se extraoxo nada de berberecho. Entón, claro, afectou moito, porque a maioría das mariscadoras adicabanse a extracción de berberecho. Algúnas da ameixa, pero principalmente do berberecho. Entón, claro, toda esa parte de ingresos non se registraron este ano pasado. Entón, a cofradía eso notou-no moito. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428. As boas cotizacións acompañan na volta ao traballo dos mariscadores a flote en Rianxo. Aínda así, o mal tempo está a condicionar o arranque da campaña. Os mariscadores a flote volveron esta semana a traballar nas concesións do Pósito Rianxeiro tralo peche do vou de vara na ría de Arousa. Os produtores teñen grandes expectativas postas nesta campaña tralos malos resultados da actividade no libre marisqueo, que obrigou a moitos mariscadores a acollerse ao paro. Sen embargo, nestas primeiras xornadas, o mal tempo está a dificultar os labores de extracción. Bueno, de momento a fina japónica ainda vai salindo algo. A babosa, pouca de todo, moi pouco. Referente ao ano anterior, malo ao pasado, pero no cacho cabreu moi pouca. Se collían media hora, collías o tope, agora botas unha hora, ou máis, para coller 2 kilos, que o tope baixouse. Con este mal tempo xa non rastreas ben, hai que aguantarse, mar de fondo, e xa non eres capaz de traballar en condicións, non? Hoxe mal polo tempo, pero estes 2 días pasados moi ben.
eu, vamos, no que se respecta a min, eu ben, eu non me queixo. Os topes tampouco son moi grandes, é un tope de 3, 4, como moito de japónica e 1 kilo de fina. Hoxe eran, estes 3 días foron 3 de japónica e 1 de fina, nada máis. Pero ben, estes días xa digo, sin problema ningún. Tamén o colectivo de mariscadores a pé sofren as consecuencias do temporal. As malas condicións do mar está a dificultar que se acaden os topes. Xa, como podedes ver, a cousiña moi ben non vai, pero bueno, vamos indo. Íbamos para a torre, pero como estaba tan mal tempo, tivemos que ir para o Odión. E o marisco, claro, non deba ao mar, xa non hai, entonces está moi mal isto. Moito temporal e moi pouco marisco de onde vimos. Cambiamos de playa a mañán e vamos para aquí, para a torre, pero bueno, había un temporal impresionante, non se podía nin... Entón fomos hacia o Budeón, que dá máis o abrigo, pero bueno, moi pouco marisco, ali temos moi pouco marisco e o mar non baixou. Entón, bueno, a xornada bastante complicada. Tiñamos 1 de fina e 3 de japónica, pero bueno, se se colle unha non dá para coller a outra. É unha playa que xa hai moi pouco marisco, de feito fomos 2 días e non íbamos volver, fomos hoxe porque non había... Era o único sitio que daba un pouco abrigo, pois non había outro sitio a onde ir. É cedo aínda para facer balance, pero no arranque de campaña están a acompañar as cotizacións. A ameixa fina roldou os 40 euros, mentres que a xapónica de maior calidade achegouse aos 10. Precios de momento abreu ben. Desde que abreu, se se aguanta era así, ainda lle lo paje. Como baixe, volvemos aos 20 euros. Ora, se se aguanta así o precio de momento, ainda vas facendo un xornal de 50, 50 e pico, 60 euros. Se non baixara dai, todo era bom. Bueno, algo máis podían ser, pero está a cousa aí moi pouquiño. Nós queremos ganar algo máis, pero non... Os compradores non están por... A ver, é que dependendo do día, dependendo do sitio, pois varía o precio do marisco. Estes 3 días que levamos de traballo, hoxe foi o día máis floxiño, un pouco polo mal tempo, pero os días anteriores a fina pagouse moi ben, a japónica tamén ben. A japónica chegou a un precio onte, teño algún lote de casi 10 euros, 9,90, despois foi baixando hasta os 6 e pico que teño algunha das compañeiras, pero a fina témola a 30 e algo tamén. O sea que, en líneas generales, estes días ben. Malia todo, os prezos pouco teñen que ver coas campañas de hai anos, nas que a ameixa de maior calidade superaba sobradamente os 100 euros. O contexto de crise fixo que estas cotizacións non se volvesen a dar dende hai anos. A crise si se nota, desde hai uns anos para aquí, a fina que antes se pagaba a 100 euros e 80, agora na temporada alta, en plenas navidades, para que chega a 60, xa casi... E antes iba a mellor a 100, a 110, a 120, si, eso desde hai 7 ou 8 anos. Eses precios non sei nin se volverán, vamos. Influe tamén a maior presenza de marisco coa incorporación á campaña dos mariscadores a flote, que ten como consecuencia unha caída de prezos. Si, baixa un pouco o precio. Solemos traernos marisco quizás de mellor calidade, escollido á man e máis... Pero, bueno, eles traen moita cantidade e entonces suele baixar. Mira, a ameixa esta é tan negra que xa non é o precio da blanca, teñenlle outra mira. Entón, non podemos saber o que vai valer hoxe ou valer mañá. Hai pouco de todo. Está o mar moi castigado. Xa non somos nós solos tampouco. Tiñan que mirar un pouco por isto, pero estamos así... Eso. A pesar dos resultados moderados, a maioría dos profesionais son optimistas, xa que a actividade permítelles ir ganando un xornal diario. Agora tan só agardan que o tempo mellore e os prezos se manteñan para que o traballo siga a ser rendible. Temos días, houve días con 20 euros, e con menos incluso. Que non dan nin para gastos? No, porque hai que pagar gasolina, ferramenta, todo. A roupa, no. É o seguro, que son 180 e pico de euros de seguro, entonces, a ver, para o seguro dá, pero hai meses de 500 euros, está a cousa moi floxa. Pero, bueno, esperemos que melloren os tempos e que se acabe esta crise, a ver. Que cambie un pouquiño o tempo, que nos deixe traballar un pouco máis, digamos, máis soltos, máis relajados. Non traballar con tanto mar e con mal tempo que tampouco se fai, non se leva ben.
Dámoslle agora a conta dun suceso acontecido a madrugada do pasado luns na costa de Bamio, en Vilagarcía, cando unha embarcación con 4 tripulantes emborcaba. Todo apunta a que podería tratarse de mariscadores furtivos. Preto da 1 da mañá, un particular alertaba os servizos de emerxencias do naufraxio dunha embarcación nunha zona próxima á Praia da Granxa, en Bamio, Vilagarcía. Ao parecer, unha pequena embarcación emborcara cando levaba a bordo 4 persoas. Destes tripulantes, 2 conseguiron chegar ao areal que hai debaixo do centro do ISM en Bamio, xusto á casa que hai baixo a vía do tren. Aquí pediron axuda a uns particulares que hoxe non nos contestaron. De inmediato, os efectivos de busca mobilizaron as embarcacións de salvamento e mesmo un helicóptero de rastrexo por mar. Ao pouco de despregarse o operativo, unha nova chamada, desta volta a Confraría de Pescadores, informaba de que os 4 tripulantes xa estaban localizados e a salvo. O que si non se soubo até o de agora é a identidade de ningún deles, polo que se sospeita que pode tratarse de mariscadores furtivos, dadas as condicións nas que estaban a traballar neste punto da Arousa, algo máis que frecuente neste lugar. É moi frecuente porque andan a robar las nasas, andan a robar los viveros, andan a... Cuando non hai marea e la gente sale con gamelas, sale algo malo, non? Pero onte había moi mal tempo. Malísimo. Mal tiempo e aparte de esas horas non hai marea. A las 12 de la noche la marea ya se había acabado. Es todas las noches, la gente y es normal, en las épocas que estamos. Neste punto todos saben do marisqueo ilegal, pero dan por boas estas prácticas porque nos máis dos casos é a única forma de subsistencia que teñen moitas familias. A mí me coge aquí la Xunta, lo voy a decir claramente. Hola Xunta, a mí me coge aquí la Xunta mariscando y me meten una multa de 3 paros de narices. Pero me coge la Xunta mariscando y no le dan de comer a mis hijos. Y tengo uno de 4, uno de 8, una de 11, que cumple 11 y una de 17. Que no me ayudan para comprar los libros, no me ayudan para nada. Yo tengo que venir aquí para darles de comer a mis hijos. Y si me cogen, soy un delincuente. O sea, que usted entiende, ¿no? Sí, totalmente. Entiendo que vayan a mariscar furtivos, no que vayan a robar a los viveros, ni a levantar nasas, ni a eso sí que no. Yo jamás lo haría, vamos. É que este tipo de marisqueo estáse a converter nunha actividade de subsistencia de risco ata que un día pase unha desgraza para que xa non haxa máis remedio. Ya según me tienen contado, porque yo hace pouco que vivo aquí, y según me tienen contado, ya tiene pasado más de una. No soy el primero que muere ahogado aquí, porque además aquí hay unas corrientes muy grandes. Y a mí me tienen contado, yo nunca, desde que yo estoy aquí, no pasó nada así tan grave, pero bueno, tiene pasado cosas de peleas y historias así. Yo un día estuve a punto de ahogarme ahí, hacía una noche terrible, la marea estaba baja y me caí en un hoyo y estuve a punto de ahogarme, pero ¿qué es lo que hay? Yo tengo que, mis hijos comen todos los días. Las facturas hay que pagarlas y a mí, ya te digo, nadie me ayuda. Ao longo de 2012, Portonovo incrementou as descargas de peixe fresco en preto dun 36%. Estes datos sitúan a esta lonxa como líder non só da comarca do Salnés, senón tamén de toda a provincia de Pontevedra. Desde o punto de vista dos portos autonómicos, a lonxa líder na provincia de Pontevedra e, en consecuencia, por suposto, na comarca de Arousa-Salnés. O ano pasado, ano 12, en relación ao ano 11, a venta de peixe fresco nesta lonxa tivo un incremento do 35,7%, pasándose de 1.800 toneladas a 2.400 aproximadamente. Eso quere decir, bueno, lóxicamente que é unha boa noticia, que hai un movimento certamente importante. Houve tamén un incremento de 100.000 euros no valor desa venda na propia lonxa. Os bons resultados debense á mellora das condicións e prestacións que ofrece a lonxa de Portonovo, que conseguiu atraer así máis descargas. O presidente fixo un balance e referiuse ben o que é peixe. Nos líderes en marisco non o somos. Hai lonxas da nosa provincia que si vende moito máis que nos en tema marisqueiro. Nos é única e exclusivamente peixe, por iso somos efectivamente o porto e a lonxa de competencia autonómica que máis kilos vende en peixe. E sobre todo peixe azul, que é a facturación máis alta que nos temos de descargas en euros. Nos levamos, en general, toda pesca de baixura a nivel nacional baixada en canto a número de embarcacións. Este porto, por tanto, tamén é un máis. En cambio, a gestión que se logo desde esta cofradía foi de atraer embarcacións de outros portos por darlle mellores servicios, mellores
prestacións e ser competitivos en atraer máis descargas, porque é algo que ao mellor a xente de a pé do pueblo non ve, pero é unha descarga que se fai casi exclusivamente de noite. Pero si tuvemos un incremento moi fuerte en canto a descargas dese peixe. Estamos falando de sardiña, xuel, verdel, estornino, que son as especies que en número de kilos e de facturación máis alta temos. Neste sentido, a alcaldesa de Sanxenxo destacou as melloras que se van a cometer nesta lonxa para convertela nun punto de referencia non só a nivel produtivo, senón tamén turístico. Hai que ter en conta que unha das principais economías tradicionalmente, históricamente, principalmente da vila de Portonovo é a lonxa, o puerto e toda a xestión. É dicir, para nós é importantísimo que este sector siga sendo un sector importante, que se siga traballando para que sea, ademais do turismo, que cada vez vai crecendo máis, que non sea o único sector o turismo, a hostelería, sino que teñamos tamén sectores paralelos que os tradicionales, como foron toda a vida, que cada día van collendo máis forza e que se van asentando máis, non? Creo que todo se pode compaginar, creo que unha cousa leva a outra. Nos estamos traballando tamén en bueno, sabedes que temos proxectos en mans que vos contaremos próximamente, como é a reparación, restauración desta lonxa, que vai a levar unha parte importante tamén de que se poida convertir nun sitio de visita para aquelas persoas que están atraídas pola venta, pola subasta. Catalina González destacou tamén a colaboración do Concello coa Administración Autonómica e os grupos de acción costeira para seguir a promover as marcas Pesca de Ríos e Mar Galaica como selo diferenciador dos produtos do noso mar. Damos paso a outras novas relacionadas co sector marítimo en formato máis breve. A flota do arrastre que faena no Cantábrico noroeste pode volver capturar xarda despois de que o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente autorizara a reapertura con excepcións. A pesqueiría permanece pechada para as embarcacións que esgotaron a cota atribuída no reparto individual, mentres que os que dispoñan dunha cota inferior ao tope diario de 7 toneladas e media tan só poderán descargar as capturas incidentais ata o 15 de abril se non esgotan antes a cota. O resto das embarcacións poderán pescar xarda nas mesmas condicións que na apertura da costeira, iniciada o 25 de febreiro. Polo momento, as descargas autorízanse ata o 15 de abril, data na que se procederá a revisar o nivel de consumo da cota e se decidirá se se autorizan novos períodos de pesca. A través destes mecanismos precautorios de xestión, preténdese evitar a sobrepesca da especie, tal e como aconteceu nos anos 2009 e 2010, que derivou en importantes multas pro sector. A flota ten postas moitas expectativas nesta reapertura, que coincide co peche da xarda en Portugal, polo que agardan un mellor comportamento dos mercados. A Consellería de Medio Rural e do Mar destina máis de 30 millóns de euros á mellora da produtividade dos bancos marisqueiros. Esta convocatoria de axudas vai destinada a financiar proxectos colectivos de rexeneración nas zonas costeiras. Ademais de incrementar a produción, permitirá a creación de novos postos de traballo. Entre os beneficiarios que poden acollerse a esta liña de axudas están as confrarías, organizacións de produtores, cooperativas ou asociacións de profesionais do sector que teñan a súa sede social en Galicia. Os proxectos, ademais de definir os obxectivos, deben conter unha descripción das accións a acometer, un calendario de prazos e as previsións de creación de emprego. Deben incluir tamén un proxecto técnico que determine a súa viabilidade. Os interesados poden presentar as súas solicitudes no prazo dun mes. A contía das axudas será cofinanciada polo Fondo Europeo da Pesca, nun 75%. O Centro Tecnolóxico do Mar participa no proxecto europeo Oyster Recover, que ten por obxectivo a recuperación da ostra plana. Para elo estáse a producir semente desta especie en criadeiro. Os avances acadados ata o de agora en laboratorio deberán ser validados en distintas zonas xeográficas. Representantes de 6 países europeos, tanto da industria como das organizacións ambientalistas, participan no proxecto, que ven de presentar as súas conclusións nun foro celebrado en Holanda, no que se deron a coñecer os prometedores resultados. Poden ser consultados a través de internet na páxina web oysterrecover.eu. A 27ª edición do Salón do Gourmet de Madrid pechou hoxe as súas portas. Neste escaparate, un dos máis importantes a nivel europeo, a Xunta de Galicia promocionou os produtos das nosas rías a través dun stand institucional, no que tamén tiveron cabido os produtos do agro galego.
A vieira foi un dos produtos estrela, xa que se organizou unha degustación de distintas receitas elaboradas a base deste bivalvo, que contou coa asistencia do secretario xeral do Mar, Juan Maneiro. Xunto co expositor institucional, na feira participaron tamén 35 empresas galegas, que levan por todo o mundo o nome e a calidade de Galicia. Pois así chegamos ao remate do noso programa de hoxe. Nos despedímonos ata a vindeira semana, lembrándoles que poden volver a ver este programa e todos os anteriores a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Xa saben, teñen unha cita e o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas. Non nos falten. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428.